A idea surgiu por dous motivos. Un, para colmar un alpendre, e outra, porque non me gustaban os fachóns que facían en Laza. Eu recordei a malla que se fixeran tintores alá por os anos 59 ou 60. Dixen, bueno, pois este ano, pola Pilarica, vou a sementar, a facer a sementeira aquí nestas dúas calles que teño, entre os árbores. Nada máis que isto é un cacho pequeno porque po que eu quería chegábame. Entonces chamei aí a un parente que la andaba sementando, dixen, oye, pois, por que non me sementas tamén aquí un pouco de pan? E colleu e veu e sementou, non? Logo despois, deixar que crezca e deixar que chega o tempo da seitura. Iso é un auténtico mollo. Iso é o mollo, porque se veñen as treboadas, non colle a auga, non colle a palla toda estendida polas fincas, entende? E iso pode producir máis adiante que se pudra, porque entrou a auga na caña e podese pudrir. Como se iba cos carros e cas vacas, con eso faise un medouco, que é un montón deles, non é o mesmo botar a erva ao carro ca espalladoira que coller un mollo desde un sitio fixo. A meda, pois é o conxunto de todos eles, é dicir, cada veciño, das leiras todas que ten, pois trae os mollos para logo despois facer a famosa meda que é nas airas. Ese mollo tuve que reducir porque a palla non me chegaba para facer o vencello, porque o que o acorbata é un vencello, chamase vencello. Entonces, ese vencello non me daba para logo facer, digamos, un nudo, de que ten que ser un nudo facilón para que o señor que está no alto da máquina de mallar lle sea moi fácil de abrilo e botalo po cilindro para que se pare o grau da palla. Os fachós, a ser de palla, non ves? Pois un fachón, vouche explicar tamén para que valía o fachón. Hai que mollar a palla, e que agora non teño, entonces non ves como rompe por non estar mollado. Un fachón átase que é así, e isto tú prenderlle lume. O primeiro uso que tuveron estes fachós foi sempre o de andar de noite polas rúas dos povos, porque cando era no inverno, sobre todo, eran charcas. Se eu cenaba na casa do meu abuelo, a vir para a miña casa, todo era auga, era regatos correndo por a calle. Pois entón o meu tío facíame un fachón e eu viña alumeando para non meter os pés na... E cando chegas á túa casa, pois o que facías era metelo na lareira para que terminase de queimar, para que non producise ningún accidente de incendio. É no que consistiu máis ou menos este tema. E contábasme antes que empezaches a facer a malla porque non che gustaban os que había en Laza. Claro, porque aquilo non me parecía palla natural. Eso porque pode ser? O material que usan, ao mellor. Non o sei, é dicir, en concreto, pero podoche dicir que non me gustaban, as cousas como son. Bueno, entonces despois fixen os medoucos e logo faltábame a aira. O que fixen foi comprar un plástico grande, coloquei encima dela, coloquei os mollos e logo collín o mallo e a bater. Entendes? Entonces, darlle isto. Queda aí, hai no que recoller, e logo despois con outro tipo de, creo que lle chaman rolo, que é unha tabla con un mango largo, entonces vaise xuntando o grau. Despois de que a palla queda libre, levántase, en fila, en ringleira, vano levándolle ao señor que é o que vai a facer o palleiro. Non todo o mundo sabe facer un palleiro, e daquela pasaba o mesmo. E logo despois, sabes, hai aquí un tipo de palleiro en cativo, en pequeno. Cuánto podían? Había que ter un bo artesano para poder, e logo despois, pensado un pouco, de que o importante dun palleiro é que a auga non penetre e non pudra a auga. Por abaixo puñíanlle moitas veces, unha base de gallas, para que non tocase a terra e para que a auga puidase andar por abaixo e non lle tocase a palla. Este fuches foi o que sacaches da túa malla, non? Si, da miña malla manual. Isto é o grau que eu quitei, e isto agora é o que estamos dicindo, hai que limpalo. Agora o que podes facer é, espera, que vou facer entón un pouco. O que pasa é que non corre vento, tens que aproveitar que corra vento, e só, non ves como marcha, Mira como eu vas a ver agora limpio aquí no saco, mira. Velo que está máis limpo, velo. Sí, pero que se foi a por
Porque se foi a porquería. E para colmar, que non te expliquei o que é colmar. Tu ves aquel chapitel, ese chapitel que hai aí. Antes non había uralitas, nin había tanta tella, a xente non tiña tantos cuartos. Para guardar a leña, para guardar o carro, e todo eso, pois, facíanse estruturas de madeira, e logo por arriba colocábase a palla. Igual que se colma un palleiro, pois, colmase tamén eso. E cuanto máis, canto máis palla lle poñas, pois menos auga. E tal vez é un aislante algo fora de serie, De feito, aí onde teño aquel freixo, había un alpendre, e podoche dicir que se estaba de maravilla cando chovía ou cando facía frío. É dicir, unha cousa parecida a, como se queres, as pallozas do Courel ou algo por aí. A malla era necesaria cando en todas as casas da aldea. En todas as casas da aldea había que ter os que podían e tiñan propiedades, pois tiñan a malla. É unha colectividade dos veciños axudándose uns aos outros. Entonces, se tú tes unha meda grande, pois terlle que ir a todos os veciños do pobo, porque cantos máis teñas, máis pronto se pode facer a malla e millor se fai a malla. A xente íbache toda, uns axudaban aos outros.